Na actualidade, a innovación e a flexibilidade convertéronse en dous elementos fundamentais para a supervivencia das empresas galegas, especialmente no sector das tecnoloxías da información e comunicación. Tal é o caso de Aldaba, unha empresa TIC que dende hai anos leva apostando por ofrecer diferentes servizos que van dende a consultaría ata a enxeñería de sistemas e software. Igualmente, Aldaba fixou unha firme aposta polos recursos tecnolóxicos de Galicia, colaborando coas universidades galegas e contratando persoal formado nelas. Nas nosas universidades, nos seus grupos de investigación, nos centros tecnolóxicos, son para nosotros unha ferramenta imprescindible para poder innovar tamén nos produtos, innovar nos servicios. Eso significa que temos moi boa unha boa canteira de profesionais que temos que saber retener en Galicia. Non? Desta forma, Aldaba converteuse en un socio tecnolóxico de referencia para empresas e institucións públicas.